Para que cogió el arma? Para darle un susto. Na Coruña comezou un xuizo contra un gandeiro de Cerceda acusado de intentar matar a tiros o seu socio, co que ademais ten unha relación de parentesco. Contou que ese 8 de setembro de 2024 coincidiron pola mañá na explotación, que el chegou 2 horas antes que a vítima, como soía pasar a cotío, e que contra 1 da tarde o socio pediulle que fixese un traballo, porén el marchou a xantar. Segundo relatou, foi a Ordes e ali estivo consumindo alcohol en 3 locais. Despois, regresou á granxa e realizou os 3 disparos, segundo manifestou, todos ao aire. Unha versión diferente á da vítima, que asegurou que en canto o viu na granxa xa traía a pistola en alto. Dixo tamén que non houbera discusión previa, pero que horas antes chamouno varias veces por teléfono. Agochouse detrás dun muro de formigón e mentres estaba ali, dixo, realizou polo menos outros 2 disparos máis. Daquela chamou o 112 e media hora despois chegou a Garda Civil, que prendeu o agora investigado, que permanece en prisión provisional. A Fiscalía solicita unha pena de 9 anos de cadea.